Moi boas tardes a todos, moitas gracias por estardes hoxe aquí. Quero expresar o noso agradecemento por esta visita. A verdade que estamos moi contentos porque nos visiten as nosas diputadas aquí en Camariñas. Pois estas dúas mulleres, tanto Ana como Marta, son un exemplo moi importante do duro traballo que está facendo o Partido Popular de Galicia en Madrid. Non é nada fácil ante un goberno tan sectario e dictatorial como é o do señor Sánchez. En Camariñas, queridas amigas, estamos máis ou menos, estamos sin gasolina, estamos sin presupuestos, os impuestos polas nubes, todo manga por ombro. Eu aproveito aquí para decir de maneira rotunda que traballaremos cada minuto, sudaremos tamén a camiseta para conseguir o cambio tan necesario en Camariñas. Gracias de novo por viredes aquí a escuitarnos en persona e gracias tamén por viredes a comentarnos ese plan de desmantelamento que pretende levar a cabo o PSOE contra a estrutura da Guardia Civil. É un tema que a min que me preocupa moitísimo, como político, como ciudadana, como nai, un tema moi grave, é un tema que afecta a Camariñas e a Costa da Morte. E agora xa para terminar, sí que me gustaría que levaredes un recuerdo de Camariñas, da nosa artesanía, das nosas palilleiras e que, de alguna maneira, que seades como embajadoras da nosa artesanía.